A DST está a desenvolver unha campaña especial de vixilancia do transporte escolar en Galicia, comunidade que conta co maior número de troteiros escolares de España. Dende onte luns, a Dirección Xeral de Tráfico realiza unha campaña especial de control e vixilancia do transporte escolar que rematará o venres 14. Baixo a coordinación da DST, os axentes da Agrupación de Tráfico da Garda Civil e as policías locais comprobarán que os autobuses e os condutores cumpran coa normativa que inclúe que os menores vayan acompañados por unha persoa debidamente cualificada nos desplazamentos, campaña que os profesionais ven necesaria. Pois, a ver, eu vexo ben pola seguridade de todos, pero bueno, hai veces que se pasan tamén. E normalmente os autobuses xa están revisados de ITV e de todo. Esta campaña ten unha especial relevancia en Galicia, xa que é a comunidade que conta con máis roteiros de transporte escolar ao ter 3.800 liñas entre as públicas e as contratadas en todos os niveis educativos. Normalmente á mañán estou facendo 3 ou 4 colegios. Á mañán, despois ao mediodía outros 3 ou 4 e así. Segundo se recollen nas estatísticas da DST, o 90% dos accidentes que se producen durante o transporte escolar teñen lugar no momento de subir ou baixar o vehículo ou xusto nos instantes inmediatos. A ver, aí é raro porque levamos monitores, a maioría das veces levamos monitores. Non sendo no instituto, que, por exemplo, no instituto non levo monitora, pero na maioría dos colegios levamos a monitora ao lado. O ano pasado fixeronlle un control no que todo cumpría a normativa. Pídenche carné, miranche a tarjeta, ao mellor o tacógrafo, que este todo en orden, nada, rodas, luces, que teñas os martillos sin amarrar, porque hai algunhas veces que palle unhas bridas para que non os leven, pero do resto nada, que este todo ben en orden e tal. E sostén que este tipo de campañas nas que se realizan máis controis son necesarias para garantir a seguridade de todos os ocupantes dos buses escolares. Eu vexo ben, pero pola miña parte, que hai opinións de toda a clase. Porque hai condutores ao mellor que din ai, non, que iso é moi exhaustivo e tal. Pero, bueno, é pola seguridade dos rapaces, de nós e de todos. Durante os 5 días que durou a mesma campaña en novembro do pasado ano, 400 vehículos foron controlados por axentes da Agrupación de Tráfico da Garda Civil e deles o 59,5%, 238 vehículos, foi sancionado con 488 denuncias formuladas. O grosso correspondeu a irregularidades administrativas, entre elas 136 por non portar a bordo do autobús a autorización especial para realizar transporte escolar e 87 por non ter suscrito un seguro de responsabilidade ilimitada, tal e como exixe a lei, ou por non ter a documentación a bordo do mesmo. Doutra banda, un dos condutores de transporte escolar controlado durante a campaña do ano pasado deu positivo no control de drogas. Ademais, 26 foron sancionados por carecer de sinal de transporte escolar.